Son Ana Meilán, dende fai máis de 10 anos dedícome á literatura infantil e como escritora creo profundamente no poder das historias. Creo que a través dos nosos contos os nenos achéganse ás primeiras palabras e ás primeiras ilustracións e ademais fano da man das persoas que lles dan máis confianza neles, non? Como poden ser os seus papás ou as súas mestras, que lles contan historias cada día. Eses contos son como, eu sempre penso que é como unha mirilla na miña casa, non? Que falan da miña vida personal, porque é imposible non escribir e non falar de nós mesmos, dos nosos medos, das nosas preocupacións, das nosas alegrías, e ademais temos a posibilidade de cambiar o mundo a través das historias. Durante moito tempo, os relatos contaban as mesmas historias e daban voz aos mesmos protagonistas. Hoxe en día temos a sorte de que os libros que len os nosos fillos poden ver mulleres que son piratas, que son científicas, que son artistas e o máis importante, que son libres para poder decidir o seu propio destino. A veces a maternidade vese como que pode frear a túa carreira profesional e, sin embargo, no meu caso o que fixo foi facela despegar, porque eu namoreime da literatura infantil ao mesmo tempo que lla iba presentando aos meus fillos, que íbamos lendo contos cada noite. Teño a gran sorte de poder dedicarme a elo profesionalmente e poñer o meu grao de area para axudar a cambiar o mundo a través das historias.